Pois a continuación vai falar Xosé Manuel González, que moitas cousas non me deu un perfil claro de como debería presentalo, pero que pois dicir que é profesor, colaborador habitual de medios, blogueiro, recentemente abriu unha bitácora persoal que está empezando a cobrar actividade e deixo vos coa súa intervención. Perdón, e ex cantante. Alguns dos presentes xa o saben, non? Non contarei. Bueno, vamos ver, máis que nada neste momento, profesor de literatura, que durante varios anos foi columnista de dous diarios deste país. En función do que escribí en Galí, fixeron un favor en varios lugares de considerarme analista político, nada menos, e con estes vimbios teño atrevemento de traer aquí un relatorio titulado nada menos que Partido e Sociedade de algunhas interseccións. O relatorio foi puntualmente entregado na organización, supoño que se colgará na rede. Eu, obviamente, agora teño 10 minutos para falar, e o que querería sería incitar a lelo. Non se me ocorre nestes 10 minutos que querería cumprir escrupulosamente que ir extraendo algunhas pasaxes do que digo aquí. Polo tanto, vai ser unha intervención forzosamente fragmentaria. Espero que non resulte demasiado, e despois, en todo caso, se hai que recompoñer algúns fragmentos e nos queda tempo, eu tratarei de facelo a petición respetable que se estime. Ben, despois dunha breve introducción, bueno, breve, ten media hora, hai un primeiro apartado que se titula Xente, Partidos e História, que, como digo aquí, distribuo en tres dicotomías e unha coda. Primeira dicotomía resumida: o país pode ser altamente participativo cando a ocasión o require, pero tal necesidade ten que ser vista e sentida, como foi no 2002, pola propia cidadanía. Unha cidadanía na que destacan, para história, as xeracións con formación académica media e constituídas por individuos que se consideran libres e logo participan cando queren. Fronte a isto, as organizacións políticas adoitan propoñerse como entidades que consideran a militancia en sentido vertical. As cúpulas deciden e a militancia é quen decide levar adiante esas iniciativas, execútanse. Segunda dicotomía: a sociedade galega é gestora moderna e tecnolóxicamente avanzada. Na sociedade galega hai xa fluidez informativa. O cidadán galego actúa de maneira, sobre todo, utilitaria. En tanto, o ser humano é sensible á épica e á lírica, pero a maior parte do seu tempo ocupa os problemas correntes, cambiantes e, a miúdo, imprevisibles. No tempo presente, segundo aspecto da dicotomía, agudizouse o tradicional descrédito e desinterese pola intervención política. É de pensar se tal desafección e desapego non terán algo que ver se non terán algo que ver co imposible correlato entre sociedade e partidos. A tecnoloxía fornece ya aquela máis fluidez e dinamismo ca nunca. Estes seguen constituindo maquinarias substancialmente lentas. Terceira e última dicotomía: malia todo, algunhas persoas, poderíase pensar incluso que sorprendentemente, senten o impulso de actuar políticamente con algo máis que co exercicio do voto, incluso en partidos. Segundo aspecto: os usos e procedementos dos partidos non adoitan optimizar nin gratificar a participación, nin entre a súa afiliación, nin entre os que son considerados como achegados, simpatizantes ou como se queira. En particular, polo que me toca máis directamente, e empezamos a significarnos, como considerado simpatizante ou achegado dunha determinada opción política. Que recibimos? Informidade institucional. Convocatoria para nutrir actos presenciais. Demanda de apoio económico e contribución propagandística ou representativa
en períodos electorais. Cuarto, alén das forzas estritamente políticas, realizan intervención social colectivos de diverso tipo. E frecuentemente, hai unha interacción, evidentemente, cos partidos. E eu nin demonizo os partidos, nin idealizo as organizacións sociais. En absoluto. Hai frecuentemente entre eles un quid pro quo. O partido busca dirixir hexemonía ou votos. A organización non partidaria pódese constituir en grupo de presión ou lobby ideolóxico político que condiciona ou pretende condicionar discurso, campañas, acción de goberno ou mesmo atribución de fondos públicos. Ben, hai un inciso realista. Isto é mellorable, obviamente. Ademais, eu, considero que probablemente mellora a curto prazo, ainda que só sexa por pura inercia. De calquera maneira é conveniente, sería conveniente activar esa mellora. En Galicia, desde logo, do nacionalismo progresista ou esquerda nacionalista ou progresismo galeguista, como se queira, a cidadanía esperaba isto non hai moitos anos, e eu, que non son totalmente pesimista, penso que no fondo, posiblemente aínda en boa medida o espero. Ben, e a partir de aquí, a segunda parte máis longa, a ver, proposición multifacética, tal vez inxenua. Primeiro aspecto. A lucidez exixe saber o que se é e o que se quere ser. En os partidos isto non só toca a definición ideolóxica, senón a dimensión social. Había, no pasillo de un momento falábamos, había xente que votaba de menos contido político. Non sei se isto que vou dicir é contido político, pero se cadra vai sendo algo disso. Neste país, a Forza Galeguista e Progresista non pode ser un partido de cadros. Non pode ser un partido de cadros. Partido de cadros, segundo a definición de Maurice Diderot, que nin parece conveniente, porque precisamos máis goberno que testemunho, nin tampouco viable, porque polo espello do que hai, vese que faltan, como sempre faltaron, os imprescindibles, componentes de alta cualificación e extendido prestixio. Proposta concreta, o Partido Galeguista Progresista, 20.000 afiliados, pero xa. 20.000 afiliados, pero xa. E eu entendo que é abordable. Por que motivo? Datos obxectivos. Sufraxo actual cifrado de centos de milleiros. Balances demoscópicos de datos empíricamente visibles canto a identificación co país, cos símbolos institucionais, imaxe simbólica popular, características e perfil histórico-cultural, grao non desprezable de convicción pública sobre a conveniencia dunha forza soberanamente galega para promover e defender os propios intereses estratégicos e económicos. Peso crecente, esquerda, da cidadanía salarial, notable emancipación, isto aquí non veo, con respecto a redes clientelares. Non total, pero notable. Ben, a concorrencia destes diversos pero non desgregados factores dime que os 20.000 carreras non é xa que sexan posibles, é que é o correlato lóxico e, en todo caso, indispensable esqueleto se se quere facer algo, e facer algo é procurar dirixir o país, supoño. Ben, proposta concretísima. De eu ser consultor político, se for consultado, propoñería algo. Examinen memoria, revisen ficheiros, constame que os hai. De coincidentes e colaboradores, fagan con esos listas de candidatos a afiliado un número, de momento, de 4.000. Dediquen 2 meses, 40 días, a tomar contacto persoal, son 100 contactos diarios, en todo o país. E expoñer afablemente un brevísimo cuestionario. A. Queres te afiliar? B. Se non queres, importaríache expoñer os teus motivos? C. Que podemos facer ou deberíamos ofrecer para que te afilies? Eu teño unha certa impresión de que habería alta xa a partir de A. E estou seguro de que aquilatar as respostas a B e C, con algunhas consecuencias prácticas, tanto na orde organizativa como na comunicativa, obraría nos mesmos sentidos. Ben, segunda cuestión, dos colectivos sociais que establecen relación cun partido, o máis difuso é o dos votantes. Aquí hai por unha banda os votantes do partido, os nosos votantes, e por outra banda os votantes en xeral, non? Entón, todos eles creo que teñen unha característica importante, sobre todo os votantes dun partido, sobre todo cando se trata de grupos políticos que teñen, consideramos que teñen, unha alta porcentaxe de votantes con sentido, bueno, con sentido, con visión política. Detestan ser enganados. Non confían en quen sospeitan que oculta ou enmascara algo, pareceme a mí.
Se un se ten por soberanista ou progresista ou nacionalista ou de esquerda, iso ten que estar á vista. Como tamén, cuidado, que sendo postergables determinados obxectivos finais ou estratégicos, elaboranse programas momentáneos ou asúmense compromisos temporais. Ou seja, facemos propostas que pensamos que se poden realizar e despois, se non podemos realizarlas, explicámoslo. Eu estou convencido de que se se explica por que non se puido facer algo a primeira vez, polo menos van a escoitar. E esa é a vez na que compre recuperar o crédito que se cadra foi perdido ou está en vía de perderse. Ben, eu supoño que isto se entende que ten que ver coa historia inmediata. De algún modo. Ben, con todo, debe un partido dirixirse só a un ou varios segmentos? Non. Hai núcleos máis próximos. Pero o partido debe dirixirse ou debe ter interlocución máis ampla, sobre todo cando, como dicía Carlos Neira, é un partido pequeno. Pequeno quere dicirse que ten un segmento de voto de momento pequeno. Supoño que se pretende alargar. Que yo digan a Xosé Manuel Beiras, que yo digan a quen programou a acción política do BNG ao longo de toda a década dos 90. Foi unha historia de alargar. Ai, meu Manuel. Ben, hai moitísimas cousas que non podería dicir, que non podo dicir. En todo caso, hai unha cuestión importante. Eu considero-me partidario da política aberta. A política aberta é a aplicación á política dunha filosofía que naceu no ámbito digital, que é open source, na que hai experiencias xa interesantes a nivel internacional de éxito, referidas a unha figura ilustre do socialismo europeo, Giorgio Papandreou, no ano 2004, na súa entrada no que é a presidencia do PASOK, outra do Partido Verde de Canadá. Por que motivo? Pois por motivos basicamente éticos, pero, entre outras cousas, ou máis ben, por motivos de carácter, vamos ver, como diría, eficaces, de eficacia. Leo unha cita de Paul Hilder prácticamente para terminar, porque polo medio queda, bueno, despois queda un aspecto referido aos representantes orgánicos que encarezo que se lea. Se a lese agora podría ser polémica, pero non vai haber tempo. Di Paul Hilder: as vellas ideoloxías parece que esvaeceron, sustituídas polo efectismo, a tecnocracia e a nostalgia. A acción directa na rúa ou organizacións de causa única parecen ofrecer máis esperanza de cambio positivo. A maior parte dos políticos son vistos como mentireiros, pero os seus partidos, sen cara, aínda suscitan menos confianza. Paul Hilder, polo que me parece, aínda confía en que os partidos poidan ser reinventados. O partido está en crise, obviamente. O partido en xeral, non son os partidos progresistas en Galicia. Pode ser reinventado. A cuestión final é a seguinte: poderá o BNG reinventándose chegar a ser o grupo político progresista que o país respete e no que a cidadanía progresista confíe? Debería, pero tamén se deberían ver indicios.